O Parque Industrial de Muro será mellorado coa construción dun coletor de saneamento. A actuación supón un investimento de máis de 70.000 euros. O Concello de Muros continúa traballando na posta en marcha de diferentes actuacións, neste caso no polígono de Ventín en Serres de Muros, no que se investirán máis de 70.000 euros cun apoio da Xunta de máis de 56.000 euros para levar a cabo a construción dun colector de saneamento que conecte as augas procedentes do parque empresarial coa rede municipal de Muros. O que vamos facer ali é recoller, bueno, o saneamento que ahora mismo está indo á fosa de decantación e directamente ao río, ímolo meter no saneamento municipal, posto que bueno, é unha infraestructura que non precisa tampouco de máis de unha cousa máis grande e vamos a facer outra obra que tamén afecta a esa parte que abaixo unha reconexión do pozo de bombeo, posto que va para atrás, digamos, e volve o sitio, entonces bueno, vamos a evitar ese salto, co cal pois vimos disminuir o caudal nunha das bombas que se ve máis afectada, que é a que está no pozo do Cachón, e te esperemos tamén conseguir pois un aforro enerxético, posto que se está bombeando dúas veces o mesmo residuo. Así mesmo, a alcaldesa sinalou a importancia do saneamento para o municipio. Bueno, casi toda esa infraestructura do parque necesita ahora mismo pues varias actuacións, vale? Unha delas é a de saneamento, nos levamos xa un montón de cartos invertidos, todo lo que é o Camiño Real, no que é o río Valdexería, repuxamos toda a tubería que vai polo borde do río, repuxamos todas as que baixan desde o Camiño Real, e imos continuar tamén esa obra do Camiño Real, que nos quedou un trozo que imos facer, pois espero que este ano, a finais deste ano. Tamén temos unha obra moi importante de saneamento en Abelleira, que era unha parroquia que non contaba con ningún saneamento, e estamos facendo que a rede primaria, unha obra moi considerable, vale, que vai en dúas fases, que bueno, estaba prácticamente xa a piques de rematar. Ali fixemos un pozo de bombeo e conexión ao bombeo de tal para que vai a depuradora de Esteiro. Con esta orde de axudas, a Xunta aposta por fortalecer o tecido industrial afincado en Galicia, mellorando a súa competitividade, así como modernizar as infraestruturas de apoio ao tecido empresarial da comunidade.